Que non é Bisbal, Moi o outro. fuertemente, sí, sí, o outro. Sí. Canción alternativa. Alfa Déixame, Viada. colleme o meu móvil que eu tenho ali. Alberto mandoume un audio, Un a ver. audio? Sí. Moi emocionado, El no Bernabéu ali, tú aquí tamén, aquí metido, toda a vida Non vou sin- estar en ningún sitio mellor que aquí. toda a vida sin traballar. Que dices? Gusta Marte, será. Papa, Mira, pon o teu micro, a ver. Te quiero, amigo mío. Cago en la leche. Qué ganas de verte. Se meteu un coago en la leche, polo medio, Cantou ao Papa, Ao pero non Papa. quedou moi papista o tío aínda, tal. Bueno, vamos alá. Iso que pasou, cando foi? Vou falar do que pasou A semana pasada. o xoves. O xoves, creo que foi. Xoves, sí. Saben isto, o xoves pasado, Ai, mamaíña. unha señora, Bo, unha rapaza, unha rapaza, sí. tería 70, 80, Pensionista, sí. 90. Pensionista. Sí. Deulle gana de ir ao baño. Sí. E nós estábamos aquí ao noso, claro. Claro, o que estamos. E levámoslo ao baño. Non, leváchelo a ti. Levei eu. Sí. Nós estábamos cunha sorpresa para min que era que viña Raúl, Sí, o Raúl, cantante, que me fixo cantante. muitísima ilusión velo. E notase, che, sí. Notase, che. Bueno, se non o viron o xoves pasado, nós estábamos facendo o programa tranquilamente e de repente unha muller, unha rapaza que estaba aí, tiña ganas de ir ao baño e pasou isto, vámonos recordar. Sí. ¿Qué pasó? Quer marchar? Venga. Aquí. Rápido que a esperamos. Vamos a esperar, vai mexar el. Vale, tranquilo. Igual eran augas mayores, Jefa, está ben? Dice que todo ben, pero que vai para largo ainda. Josefa, Es José. Que vai Raúl. Ei, Josefa! Josefa! Momento, Bueno, Xa vistes que non saleu do baño ca alegría que levaba, Saleu blanca, en principio estaba ben Josefa, pero nós quixémonos preocupar polo seu estado de saúde, como estaba. sí. Pues, bueno, quer decir, se seguía viva, sobre todo, ¿no? E temos ao outro lado do teléfono, Josefa? Sí. Josefa, moi boa noite. Foi ao baño. Ostras. Foi ao baño, sí. Foi buena, Néstor. A ver. Moi boa noite, Josefa. Muy buena. Moi buena. Buenas noches. Ave María Purísima. Siempre cabe concebida. Esa é o que Queres se di, facer comedia? non se di así cando se vai confesar un? Sí, pero ahora no me estoy confesando, No, pero cando te vas confesar, cando chegas ao confesionario, dices así. Ou di o cura Ave Yo xa non María me Purísima. acordo, xa hai tanto que non me Quen di Ave confesei, María xa non Purísima? O sei. que vai ou o cura? O que vai. O que vai, sí. O que se vai confesar di Que pasa que sí. Ave María Purísima. Sí. E o cura di Sí, sin pecado concebido. Que pasa? Que hai veces Josefa, Dime, como estás? Xa foi outra vez. Josefa, estou ben. Gracias. que dice, vai e ben, Josefa. Muchas gracias por la atención, ¿vale? No, espera, Josefa, espera un pouco. Espera. Espera un pouco. O outro día encontráchete indisposta, non? E listo, xa está, non foi nada máis, non? No, No. Estámoslo vendo aí, foi un momento que fuche ao baño, o pasa que estás ben. que sí, que estou ben, gracias a Dios. Muchas gracias. Bueno. Non ten moita gana de falar, Josefa. Bueno. É que a mí non me gusta falar moito pola No, televisión. non che ¿vale? gusta, non. No. A mí- Paso de todo eso. A mí Moi tampouco. agradecida por todo, que os comportaste moi ben comigo, É pero que, claro, eu chamábate para eso, para saber que estás ben. bueno, pues moitas gracias. Estás ben? Sí, estou de maravilla.
Vale. Pois, sí, gracias. Nada. Estou ben. Estando ben. Sí, estou ben. Claro. Muchas gracias. Estando ben tú, nós estamos ben. Vale, pois eu estou ben, así que alegro que hai vos tamén ben. Vale. Está ben. Está ben. Pasa que dalle... Dalle corte, Dalle corta, aparte. Normal, dalle corte. É que nós facemos tonterías que no momento parecen que son moi graciosas Sí. e a veces sono, pero claro, pois esta señora ao día seguinte tuvo que ir a... Claro, tuvo que ir á misa, tuvo que ir a calquera andar cousa. por aí e tal. É que e a fucho xente, facer, Josefa, tal. Fucho a televisión a mixar. Tamén tú. Estabas de furricaina, calquer cousa. Hoxe que temos? Hoxe temos mogollón de cosas no público, para flipar. Temos unha rapaza. É que hoxe temos pouco tempo, porque hoxe temos Probamos rápido. Temos invitados moi potentes, temos unha movida moi potente, temos varias cousas. Vale, temos unha rapaza que fai malabares con pesas de 7, 6, 8 kilos, unha locura. Malabares con pesas de 6, 8 kilos, 14. Malabares con pesas? Malabares con pesas. As pesas son para levantalas. Sí, pero ela fai malabares. De feito, é campeona de España ou algo así, unha cousa así. Que sí? Está ali, Mercedes. Onde está? Está Mercedes, ali. Mercedes, ven para aquí, un aplauso. Vente, Mercedes, vamos alá. Mira, Que tal, Mercedes, como estás? trouxo Que eu pesa. non entendí nada. Tedes aí. No, mira, para flipar. Pero é que eu non entendo que é malabares con pesas. Bueno, pero va a ver ahora. Este pesa... Isto chamase, cuidado, pesa rusa. Correcto, sí. A ver. E isto é uso... Colles a pequena, non? Ou a grande? Isto úsase pa... Esa é de 8 kilos, non, esa. Pois así e vas. Ah, sí. Esta pesa, Non, tens que facer. Ven, mira. Oh, pero flipas, Mira para aí. Tú aí va. Ole. Pode probar. Podes probar, sí. Por seguridade, te aconsello que fagas Pero 6. canto pesan? Esta 6. 6 kilos. 6 kilos. Esta 8. Cal queres? E cal pesa máis, a de 8 ou de 6? Adiviña. Ves, campeonato de España. Vamos, Robert, aí. No, isto é imposible. No, é imposible, no. A ver, Non, é prova posible. outra vez, a ver como é. Bueno. Veña. Mellor hacia fora. Para que non te dé. Está aquí, Aí. e E con puxo pulgar. así. Eso é. No, é que parece fácil. No, a mí non me parece fácil. Parecer a ti, para mí non. Eu creo que non debía facer isto, Non deberías, no. A Isto é ver. un campeonato de... Tu és campeona de... España. España, veches? Campeona de España. É que a mí vai de Mira. así. Escuta. Aí vai bien, pa. Fai unha cousa primeiro. Ti subes e a paras. Simplemente faz isto. Sí, paro. E cando tengas controlado, Eso está ben. Súbela e para. paras. Súbela e paras. E cando tens controlada, E ahora... ¡Ven! Ahora dos cosas. Tra, a final está chupado, non? pero Ostra, cuidado. A mamaíña. No, no, veña. Agora de lado. no, xa está, por min estaría Xa está, ¿no? Gracias, Mercedes. Xa. Moitas gracias, Mercedes. Veña, grazas. Quero echar alguna cousa máis, Se está Mercedes aquí, que fai eso, pois vas flipar ahora. Que se jodería algo. Pois vas flipar ahora. Por qué? Temos un culturista. Culturista. Sí, ¡Oh! sí. Mira como está. Oh, mira. cómo está. A ver, ponte de pé, por favor. Pero. ¡Un aplauso para Pepe aí! ¡Vamos, Pepe! Mira os pantalones. Son iguales aos teus, Os pantalones. Como ves? Pero esos son dous teus. Oxe,
está así e atacaron dous casos. Pico como un mosquito. No, foron aí minutinas e está inflamado. Está, pero culturista o sea, profesional Bueno, fai 3 semanas que dei campeón de Europa. Campeón de Europa, quedou. Que dices? Campeón de Europa, Se aplausa aí. Pero polo que sei, entrenamos no mismo gimnasio, ademais. Entramos no mesmo xinasio. Polo que me dixeron, sí. Pero, onde está? Pasa que nunca che vin por ali. Debes estar apuntado e non vas. No, eu levo no gimnasio, bueno, no gimnasio, que levo... Apuntado, dices. No, a ver. Apuntado a Levo 2 cousa. anos, pero xa vou ter que ir eu personalmente ali. Sí, no. A ver que pasa aí. No, eu do mérito que teño eu no gimnasio que eu soupen parar antes de poñerme moi... Soupen parar. A ver, fai un músculo aí destos... Fai músculos, xo, teno todos. Eu non sabía que había músculos. Hai músculos que non vi nunca. Cando fuche campeón de Europa? Fai 4 semanas, 4 semanas. Entendo, eu tampouco sei moito de culturismo, pero tú tens que salir ali diante dun xurao e facer as posturas e que o xurao valore... Hai varias categorías. Vale, en última categoría piden unha cousa ou outra. Na miña piden un efecto X, que se é moi amplo clavicularmente, cintura estreita, pernas, pois canto máis anchas mellor. Hostia, que bueno eso. En tanga, vou en tanga. Ancho arriba, estreito de Cintura cintura estreita e abrindo ancho de atrás, pernas. abaixo. No, sí, e é perfecto. E vades todos engrasados, así, no? Levamos un tinte e unha vaselina tamén para que brilles un poquinho máis cos focos. Sí, eu teria que presentarme a I Latina. Cando foi? Fai 4 semanas. Foi en E agora que estás en fase de... A semana pasada competín tamén. Pero estás descansando agora ou estás... Agora acabei, sí, cerrei temporada. Tú comes moitos ovos? Porque hai... Bueno, cando podo, sí. Porque os que fan toman moito ovo. Mas que ovos comemos claras, porque na yema é onde está máis a grasa. Claras de ovo? Clara. Sí. Veñen en bote pasteurizadas, E a yema que lle faz? quítala, non atrae. É para onde vai a yema? Non ven sin ela. Pero que na Pa ti, come? doucha. Pero Dale que aos veciños. Pero que na come? Vai repartindo os O veciños. can fago lle do yo, can. Pero tú cantos ovos lle podes meter nun día? Pois casi 1 litro, 30 ovos. Como por litro? O ovo vai por litro? Claro, Sí, porque van veñen en litro, veñen pasteurizadas. Van as claras, entón ten que xuntar un Veñen en litro. bote, xa. Claro. Si non que fago, tiro tinto, Como? 30 ovos. Como? Claro. Veñen en bote dun litro. Un litro de qué? Un claras. litro de claras de ovo. De claras de ovo, claro. Pero en que supermercado é eso? É un En calcara deles. O sea, ven a clara, é un litro de claras. Sí. E bébela. No, cociñala, igual que un ovo. Afítela. Ou fala a plancha, ou fala a microondas, ou hai varias maneiras. Pero que vende Fala eso, cocida. pa onde manda as xemas? Fai medio litro de llamas. É que a min eso me quedou... Sí, a verdade que sí. É como estes que fan, non sabes o que... Que botas pola nariz. Que é iso? Os de... Rinome. Rino... Pola noite ou Os por de día. rino... Os de agua de mar, agua de mar. O que é auga de mar que vai poter Auga pola de nariz? mar, sí. Eu nunca os vi na playa collendo auga. Non os vi nunca na playa. No, De mar. no, porque... Nunca vi un Mira, tipo- é dicir, un tipo collendo auga. mira, aí están os de Rinomer. Nunca os vi. No, de amarillo polo menos no. É verdade. Cal é o músculo máis difícil de que medre? Normalmente as pernas. As pernas. Non, o máis difícil, dixo, non o máis fácil, o máis difícil. As pernas. As pernas en consulta. A perna arriba ou abaixo? O cuádriceps o que máis. Faime un xamelo aí, fai un pouco de... Bueno, No, pero o cuádriceps é bestial, Podes levantar? No, non che dá para Tengo que ir levantar. ao pantalón. Non fai mal. Dache para levantar? Mira. ese é o máis difícil. Isto de aquí. Sí. Porque é onde máis peso moves é onde a xente coste máis chegar ao fallo entrenando. Ainda por aí depois estás todo o día de pé, coste máis recuperar que os brazos ou outro grupo muscular. Tú non tes frío nunca, non? Bueno, no inverno teño frío A tamén. inverno sí, máis que de bravo. Claro. Vivimos en Galicia, fai frío, chove. Oye, noraboa, que é unha pasada ter un campeón daqui, tío. Gracias. Noraboa, tío. Ah, bueno. Está bestial, non? E vades ao mismo gimnasio. No, pero Sí, estás sí, forte. pero eu quedo fora. No, pero parque. estás forte. Oye, para acabar, si queres.
Depende que me digas, a ver, porque vamos tarde, non? Que hora é? No, pero é que... Son as 10:05 É minutos. que vai xente de fora moitas veces, xa sabes. Sí. Pero é que hoxe ven unha persona de Texas. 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 Que vive en Texas. Vive en Texas. Quen é? Beatriz, está Non por está ali. bien. mira. ¡Oh, Beatriz! Un aplauso. Un aplauso para Beatriz aí de Texas. Toma. Que tal? Como estás? Échame a mí. Colle por aí. Por que vives en Texas? Porque gustame Texas. Pero de onde É eres? quente. Eu son de Marín. De Marín. Pero como acabache en Texas? Foi visitar e gustoume. O quentiño. No, nadie vai visitar Texas. O quentiño. Fai calor ali todo o ano. Pero por que fuche ali? Caseume con un americano e... Influiu. Xa sabes. O teu marido é tejano. Portorriqueño. A puertorriqueño. Portorriqueño. Pero tú conocicho ali en Texas. No, Onde o conociche? en Filadelfia. Hostia. Bueno, coño. Ya que fuiste a Filadelfia. Pero a que carallo fuche a Ese Filadelfia? digo eu. A visitar A quen? A quen? a unha familia. A familia. A túa familia vivía en Filadelfia. A miña familia vivía en Nova York. ¡Pero no! ¡No! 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 ¿Qué familia vivía en Nueva York? As miñas tías. ¿Por qué? Porque emigraron para lá. Vale, vivía en Nueva York. Vivía en Nueva E York. fuche a ver a Nueva York. Fui En a ver New a Jersey, Nueva en York. Newark ou Nueva York? En Nueva York. En Nueva York. E por que acabaste en Filadelfia? Porque cando saiu a que eu era moi home. Ele de Conocicho en Nueva York. No. O puertorriqueño conocicho en Nueva York. En Filadelfia. ¿Pero para qué fuiste a Filadelfia? Joder, estabas en Nueva York, ¿para qué vas a Filadelfia? Fun a visitar Filadelfia. ¿Por qué? Porque iba Non a hai nada en Filadelfia. Iba a visitar. Hai queixo, non hai outra cousa. Non hai queixo tampouco. Non hai queixo en Filadelfia. Vamos, se non hai queixo en Filadelfia, entonces ya... Tra. Pero o... Non é que non tiñamos tempo. joder. O boricúa, é boricúa, puertorriqueño. Boricua. Vale, boricúa, eso. Estaba en Filadelfia, pero por que fostes a Texas? Porque deixei o boricua e fun para Texas con a outra familia. Hostia. Bueno, pues hasta aquí, ¿no? Vamos a ver, dádelle que faga un resumen nun folio. Faga un algo. Pero... Dios. Tú con puertorriqueño xa non estás. Xa non estou. Xa se nota, sí, sí. Xa se nota, verdad que sí? Xa non estás como puertorriqueño. No, por eso foi pa... Pero con quen estás ahora? Con un de Ahora, Texas. Estás sola. En Texas. Ca familia. Pero en que sitio de Texas? En Dallas. En Dallas. Dallas. Cerca de Dallas. De Suelen. Dallas. Estás leve de Cerca de Suelen. Dallas. Cerca de Dallas. Sí. Vale. ¿Cómo se chama? O pueblo, Aubrey. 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 O nombre non é bonito, non sei o pueblo. Denton. Para o nombre parece que está sin rematar. Coñócese mellor con Denton. Vamos a poñer Aubrey de momento, cando se nos ocurra algo mellor, Sí. xa lle poñeremos. Denton. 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 Vale, estás de vacacións? Sí. Vale. Cando tes que volver? Vin por 3 meses. Pides por 3 meses. Porque Vale. veo a visitar toda a familia de Nueva York. De todo. Hai un aplauso. Vamos. Ahora, venga, vamos. Ahora. Eu acabaría o programa aquí, E mira que temos hoxe cousas importantes, Hoxe temos lío, Vamos falar de que? Bueno, vistes que van vir, vou non dicir así ao bruto, van vir os... Tú eres desta tropa? Isto, non os conozco. ¿Por qué? Non os conozco. Vamos a ver unha cousa, este programa non ten sentido ningún. Ningún. Usted quen é? Eu? Non me diga que fucha a Nueva York, por favor. No.
Viñen anda Roberto, Donde eres? de Salvaterra de Miño. De Salvaterra. Como te chamas? María Concepción. Como? Concepción. Como te chamas? Outra vez. Dixéxeme 3 nombres. Ah, no. Concha, Un. María Concepción. Así. Vale. Ves para o sketch da panadeira, non? Da Eu panadeira. penso que sí. Vale, que tens que facer? Que tens que facer? Que tens que dicir? Cal é a túa frase? Xa non sei. Xa non te acordas da frase? Apúntalle a frase, Venancio, limpa aí e apunta. Pero é unha frase solo, non? É unha frase É só. unha, é unha solo, e non te acordas. Bueno, acordo. Se estás así moito tempo, non me acordo. Ah, porque estaba repetindo na túa cabeza. Non, pero dime cal é a frase. A ver, como era? Xa non me acordo. Non poñades nerviosa. Non, se, eu estaba facendo. A frase é, eu creo que sei, como é a frase? Vamos a ver. A miña filla A miña filla? non vais ou non foi. Non sabes a frase. Non, é que non sabes. Sí, A miña filla é a directora do instituto. No, iso é despois. Ah, mira, pon aquí. Po ano volve. Po ano volve, vale. Queres ir mexar antes de empezar o sketch? No, vale. Eu deixo aquí. Estás ben. Ben. Uf, Concha. É Concha, o nome artístico é Concha. Outra vez. Sí. Que ben che queda Perfecto. a bata. Veña, un aplauso para Concha.